Boa tarde, amigas, irmás, mariñeiras. Estamos en Ourense, unha provincia fecunda, con relato histórico, con talento, con recursos e incluso con caciques. A provincia máis pobre do Estado en todos os indicadores económicos, unha provincia rica, castigada polo PP a un abandono inexplicable. Injustificable. Grazas. Sí. Son pequeniña, pero espero dar a talla. Bueno, o PP abusa de nós. Abusa da provincia de Ourense e abusa dos nosos recursos. Porque ter as pensións máis baixas é abandono. Porque cobrar menos traballando máis non é máis que abandono, porque ter menos ou peores servizos significa ter menos posibilidades, significa que nos consideran inferiores. É así como considera o PP a cidadanía de Ourense. Xente que non lles merece o mesmo trato que o resto. Persoas que non merecen a mesma vida que os demais, que non nos dé un infarto, por favor, despois das 3 da tarde, porque non temos servicio de hematoloxía, temos máis posibilidades de morrer. Esta parte de Ourense é a que ten que cambiar, para que o abandono remate, para que Ourense sexa o que merece, para que nos deixemos de estar castigadas a ser as últimas da fila. Nos, en Marea, estamos aquí para acabar con iso, porque sabemos que en Ourense hai un orgullo especial de ser ourensás, porque vai máis calor en verán, máis frío en inverno, e porque somos así, húmidas por fora e quentes por dentro. Sí, amigas, somos resistentes e retranqueiras, somos xente honrada, directa e sen pamplinas. E se somos así, por que deixamos que nos represente xente que non se parece a nós? Por qué? El non será porque en Ourense tamén habita o medo, goberna o medo, Baltar come medo. Que sería de Ourense sen medo? Sen o medo que o propio PP xera para perpetuarse. A fame tamén almorza medo. O medo ameaza. Se falo, terei desemprego. Quen traballa ten medo a perder o traballo. Quen non traballa ten medo a non atopar nunca traballo. O PP ten medo a lembrar. E a linguaxe ten medo a dicir. Medo da muller a violencia do home. Medo do home a muller sen medo. En Marea vai acabar con iso, porque vai poñer fin ao goberno do PP, porque aquí non hai arriba e abaixo, nin lados de trincheiras, nin privilexios, porque nós non temos medo, temos ánimo, valor e sentido ético. Para En Marea hai dereitos e queremos facelos valer. Todos sabemos que Feijóo é dos Peares, uns saudiños Peares, que estudou unha oposición, que logo xa comezou a traballar como político e ata hoxe. Feijóo pensa que Madrid é máis que Galicia e por iso quere marchar para lá. Nós estamos dispostísimas a que marche, a darlle o pasaporte, que vaya para lá, porque o que máis lle gusta a Feijóo é do abecedario é a letra B. É o B. O B de Baltar, o B de Bárcenas, o B de Barberá, o B do barco dos amigos que ten na ría, eses amigos, sí. O B que vai no medio da palabra sobre. Gústalle ese B mayúsculo da política barbantesca. Gústalle máis o B de banca que o B de Burgas. E tamén lle gusta o galego en clave de B, como lingua B. Isto ainda é peor. Eses Bs dannos mala música na alma,
moi mala. É aí onde temos que decidir que hai que cambiar, que primeiro é a xente, que primeiro é Ourense, que primeiro é acabar co sofrimento das veciñas que o precisan, porque hai dores evitables que multiplican os que teñen un ladrillo no corazón e non un latexo. Non só nos cobran o IBE, non só nos cobran o imposto de valor engadido, amigas, tamén nos cobran o IDE, o imposto da dor engadida. A vidiña que pasa, as perdas irreparables, o amor que pasa, as dores da paixón son inevitables, pero o IDE é evitable. Que Ourense sexa pobre non é cuestión da fatalidade, non é cuestión do destino, nin como eles din da crise. Non é cuestión disto, non. É injustiza social, económica e cultural, reversible. Vos sabedes que son teatreira e que fago teatro. Eu fago teatro porque busco a verdade e queremos que en Galicia e en Marea queremos para Galicia máis verdade, porque Ourense e Galicia están afogados por eses fíos negros da mentira e das verdades a medias, porque Ourense merece outra cousa, porque a gran mentira, a maior das mentiras, sabedes cal é? Que din sempre que non hai cartos. Claro que hai cartos, pero mal repartidos. Cartos manexados por moi malas mans. Nos en Marea queremos quitar esas malas mans dos cartos de todos, atender ás necesidades e que non quede ninguén fora. Hai futuro, amigas, hai Marea, hai unha esperanza esperándonos. Queremos facer visible o invisible, na mar da alentía e ardora, dar voz a quen non a ten. Estamos chegando ao mar, o noso mar, e temos o mellor capitán, un home íntegro. Un xuiz con mayúsculas, unha persoa extraordinaria, e vai ser o noso presidente, claro que sí. De que depende que sexa o noso presidente, o mellor presidente posible? De mobilizarnos, de non chorar, de non laiarnos, de sair á rúa o domingo, de votar. Hai futuro para Ourense, hai que votar e votar en Marea. Hai futuro para todas, hai futuro porque Ourense, unha vez máis, vai ser decisiva para cambiar Galicia, para mellorarmos, porque hai futuro e hai Marea. Todas a votar, amigas. Todas, e a convencer a toda a xente que coñezades. Agora, moitas grazas, agora deixo-vos cunha muller brava que todas coñecedes, Yolanda.